Xornalista, mestra e agora escritora. Así é a polifacética Isabel Bugallo, creadora do libro La clase de primero e el pirata Kiko. O seu amor pola docencia fixo que lle aplicase os seus valores educativos a esta obra, que ela mesma define como conto activo, na que a participación e interacción dos nenos é algo fundamental. É un libro xogo que ten a parte de conto e ten a parte de actividades que están en consonancia, evidentemente, coa idade dos nenos os que van dirixidos. Nenos de entre 5 e 8 anos cos que ela mesma convive, é mestra de terceiro curso no Colexio Amaro Refojo de Verín e os seus alumnos están encantados con este método. Vai dun pirata que non sabía ler, que perdeu un barco porque non sabía ler e o barco se foi a unha botella. Como son os exercicios que facedes? Pois son así como que obxectos que empecen por unha letra ou ciudades. Pois aprendemos a escribir, tamén a ler, e nos axuda moito o libro. Tamén os seus compañeiros e profesores do colexio, como Patricia, mestra de primeiro, que o considera unha ferramenta moi versátil á hora de traballar a lectoescritura. Para ellos les despierta muchísimo la imaginación y están súper motivados con el tema. Es algo dinámico y realmente útil porque buscas nombres que vas a utilizar en la vida. Cada páxina é unha letra, o que lles permite profundizar nos conceptos e incluso aprender sobre varias disciplinas. Masa, vale, Candela. Manillar. Manillar. Alba. Maquillaje. Paula. Silla. Mesilla. Silla. No, mesilla. No, mesilla. Mesilla. Cristian. Moto. Moto. Esta primeira obra está ambientada na cidade de Ourense e ten como protagonistas os nenos que durante o confinamento foron os seus alumnos. Por iso, a autora xa traballa nun novo proxecto e non o dubida. Cando publique, os protagonistas levarán o seu nome, que me estaban preguntando, profe, e van a tener nuestro nome? Por suposto que sí, por suposto que sí. E o que estou tentando a ver se é posible, pois contextualizalo e aquí, no que Verín e toda a comarca de Monterrey. Eso encantaríame. Polo momento, esta primeira obra da autora xa está dispoñible na plataforma digital eBay e en 3 puntos de venda de Verín. A súa compra no día de hoxe ven con agasallo. No día do libro, concretamente, este conto estará a disposición de toda a xente de Verín e toda a comarca de Monterrey en estas librerías e terá como obsequio unha mascarilla que ten o debuxo dos protagonistas do conto.